De aí saltei á selección. Eu vi unha rapaza de pelo corto e dixen, quen é? E me dice, esta xente non a conoces, é maravillosa e tal, é moi boa. Entón me acerquei un pouco e mirei os ollos e foi como se me dera un garrotazo. El practicaba lanzamiento de martillo, eu iba a entrenar a correr todos os días. Xosé Ramón Galloso e máis eu coincidimos no que lle chamaban a cuadra de lanzadores. Nos gustaba facer pesas, sentir que estábamos fortes, pensábamos que era unha maneira de ligar, entre comillas, non? Desde que nos conocimos, aos 5 anos nos casamos, este ano fixemos 50 anos, fixemos as bodas de oro aquí. Durar 50 anos, eu penso que iso é simplemente respeto, ter a suerte de vivir esos 50 anos, compartir momentos a veces veñen moi duros na vida, outras veces veñen moi agradables, e outras veces veñen momentos de felicidade. Desde o principio hasta ahora, pero sobre todo cando eu estuve enferma, pois tuvo que aguantar carros e carretas aí con tres cánceres e casdenas. Anos leva dedicándose só exclusivamente a min. Cando me casei co compromiso de estar con ela na saúde e na enfermedade. Tocoulle ela, é a miña obriga. Non fixen nada que non debera. Ese aplauso. Pois xa estamos na compañía de Gelo e de Dolores e imos empezar polo comenzo da súa historia. Fíxense que pretiños se sentaron o un do outro. Sempre o carón o un do outro. Moi pegadiños. Demasiado. Eu iba a decir, a veces demasiado. Bueno, como empezou a vosa historia que falaba antes, Gelo, dun garrote de amor? Bueno, empezou no estadio, eu estaba entrenando con o equipo de chicos, cos fondistas, facendo calentamiento, entrenando, e ele pasaba por ali con Galloso, que eran lanzadores de martillo, e me veu pasar entre os chicos e chicas que íbamos correndo, e dixo, aquela de pelo corto, quen é? E quedou prendado de min, según ele. Xa levaba o pelo corto, entón? Sempre. Que non era o máis común. No, pero eu levaba máis que nada, xa nunca me gustou largo, pero como todos os días entrenando, todos os días duchando, todos os días lavando a cabeza, era moito máis corto. Había moito máis cómodo, vamos. Un grupiño de rapaces e rapazas que estaban ali con ela, porque ela en aqueles momentos se estaba destacando, empezaba a destacar, entonces eu din a volta, mirei os ollos e me din conta que hai miradas que matan. A partir daquele momento, clan. Pero, e Dolores, ti senticho mesmo nesa mirada? Sentín? Non se enterou. Eu nin o vin. Nin o viche? Nin o vin. Pero foi, claro, porque despois el fixo o traballo, ti Gelo, fixestes traballo de conquista, non? Bueno, había un chico que corría conmigo fondo, aquel García, aquel alto, que me decía, mira, che dixo algo Bolita. Eu dicía, quen é Bolita? Bueno, vamos a ver. Me chamaban Bolita porque era moi forte. No, me chamaban Bolita. E a Pepe Galloso lle chamaban Bolacho, porque os dous... Pero aínda tiña pelo. Sí, tiña unha mata de pelo extraordinaria. Galloso, eu non. Pero en aqueles momentos eu estaba gordiño, un atleta que xa non está con nós, Santiago Ramos, me puso o apodo de Bolita. E a Galloso lle puso o apodo de Bolacho. E quedou. Claro, estamos falando unha historia de amor que comeza no atletismo, no deporte. Decía que Dolores comezaba a destacar. E destacache moito, Dolores. Pero creo que o que máis che gustaba era o fútbol. Sí. Eu xa desde pequeniña, eu nací en Castro de Viña, o día de carnavales había un partido de mulleres casadas contra nenas, contra solteiras. Eu con 11 anos, e con 12 anos xa estaba xogando fútbol. Era o que máis me gustaba. Digamos que non era unha muller convencional, pelo curto, gustaba o fútbol... Eu era pirucho. Lle roubaba a bicicleta ao hermano. Lle roubaba a bicicleta ao meu hermano, era peor que un neno, vamos. Sempre estaba xogando cos nenos ao balón, sempre me gustou moito facer todo tipo de deportes, fixen todo. E iso foi o que lle conquistou dela? Non, o que me conquistou dela foi a mirada. Eso, o sea, se digo outra cousa, diría mentira, non?
Como mira Dolores? A veces atravesa. No, como no... A veces todos os días, no. Dolores, cando mira, pois, dunha maneira real, sin tapujos, é unha persona que é o que se ve. Sin filtros, como se di agora. Sí, é o que se ve. O que non sei se ve ou non se ve, pero temos que destacar a túa carreira deportiva, Dolores. Porque estiveste na selección nacional de atletismo, que eras moi boa. Sí, estive na selección, sí. Nos 3.000, sobre todo, non? Sí, foi un récord de España de 3.000 metros. Toma! Estuve na selección española e me clasifiquei para o Campeonato do Mundo de Cross. Carai. E a Olimpiada de Cross. O que pasa que non me levaron, porque, a pesar de haberme clasificado, en esa época, fai tantos anos, Madrid e Barcelona tiñan moito peso no atletismo. Entonces, iban catro seniors, é dicir, as juniors hasta os 18 anos, a partir dos 18 anos éramos seniors, entonces levaron a 3 seniors, digamos que como de recompensa, a primeira junior, a primeira campeona de España junior, e a min me deixaron fora. E o presidente da Federación Coruñesa, que era como que non o tiña, non fixo nada, e o outro marchou a Grecia e eu quedei na Coruña, con todos os papeles preparados, con permiso do meu pai. E o mellor con mellor marca. Por suposto que sí. Co traxe da selección española feito. Probado, xa nos, porque nos habían feito cando vas a un campeonato do mundo, vai todo o mundo co seu uniforme, cas faldas beis, cas chaquetas granates, que van a España e tal. A mí me ardía a cabeza, porque eu tiña moitas ganas de conocer Grecia. Claro. E claro, me dicen que non, dixo, bueno, pues adiós. Volvín porque me gustaba tamén, pero deixei de ir a entrenar uns 3 meses ou 4, así. É o matrimonio a proba máis difícil? A proba máis difícil? Sí. Bueno, sí, para min é máis difícil que calquer... Bueno, ahora non corro nin para coller autobús, pero sí. Por qué? Porque o matrimonio, ao principio, polo menos é a sensación que a mí me deu, é a experiencia que eu teño, ao principio todo é ilusión. Hai unha parte importante que é o sentimento hacia outra persona, que iso é amor, non é outra cousa. Pero un gran componente é a ilusión. Co paso do tempo, esa ilusión non é que se perda, pero se vai cambiando por outras cousas. Hai os fillos, a preocupación da saúde dos fillos, da enseñanza dos fillos, vamos crecendo, vamos aumentando en anos, vamos estando pendientes dos maiores, da saúde, a vida vai cambiando. O amor posiblemente permanezca, a ilusión eu penso que non. E cando chegan as espiñas, as rosas dese amor serven, non? Bueno, cando chegan as espiñas hai sangre, Hai sangre. Porque Dolores superou 3 cancros. Sí, a min foi jubilarme do traballo e me pasou o tren por encima e 3. Primeiro no 2012, a principios do 2012, e despois me repetiu no 19, a finales do 19, me repetiron dous seguidos en unha revisión, pois me encontraron na outra mama, na mama dereita me quitaron, e me quitaron tamén un trozo de intestino, porque había como unha lentejiña pequeniña de un tumor que apareceu nun escáner, que non sabía, nunca había tido problema de colon, e apareceu, claro, analizaron ao facer a biopsia, era moi malo. Entón me cortaron un trozo de intestino e se acabou. Gelo negaba coa cabeza. Que? No. Supoño que por vivir aqueles momentos, non? Revivirlos. Sí. Sí, aqueles foron realmente... épocas duras. Moi duras porque é o impacto. Che dicen, tes un cáncer. Che dicen dous. Madre mía. No, é que hai unha cousa terrible, non? Que solamente a persona que o pasa se dá conta. Cando en un entorno familiar ou de amistad se fala de cancro, un pensa que non o vai a ter. Bueno, a min de momento non me chegou, vale, pero no momento que aparece o cancro, entonces un reflexiona, cambia totalmente os valores da vida e dice, é hora que vai a pasar.
que vai a pasar agora? Eu non pensei en nada deso. Ai, eu sí. Eu non. Eu sí. Eu estuve en... Eu non me dá vergonza decir que me cansei de chorar. Claro, pois normal, por suposto, lógico. Porque, claro, a segunda vez foron 2 seguidos. Oxe de mama, me quitaron a mama tal, e aos 15 días me quitaron un trozo de colon. Sin tratamento ningún nin nada, porque non teño... Quedei moi ben. Pero eu, desde sempre, eu fun aceptando a vida tal como me iba vindo. Si iba ben, si iba peor, vas aceptando, vas traballando, vas salindo. Co cáncer me pasou o mismo. Para min non era ninguna vergonza, nin fun a primeira, nin a última, nin o escondín, nin nada. Hai xente que dice, ai, es que fíjate tú que... Non. Como se lle saca o sorriso a unha etapa así? A unha etapa tan longa? Facendo de tripas corazón. Facendo de tripas corazón. É algo máis. Sí, bueno, estando pendiente dela constantemente as 24 horas do día, porque eu agora o vou decir aquí e ela non o sabe. Eu a veces estou vendo a televisión en unha habitación, ela está en outra, eu estou pendiente dela a ver se a escoito, non? Entonces, se non a escoito, lle digo, que decías, Mari? Non, nada. Ai, bueno, perdona. Quer dicir que parece un gran cuidador, Sí. Moi cuidador, demasiado. A veces me dicen, Mari, en onde estás? Estou aquí, home, onde vou estar? É que non te sinto. É que non te vexo, me tens que ver todo o día. É precioso. Non me extraña que o matrimonio durara tantísimo tempo. E o que lles queda. E o que lles queda. Decíades tamén animala nos momentos máis difíciles e unha opción que atopou Gelo foi participar en programas de televisión de Galicia, en moitos programas de televisión. Antes de eso, lle dixen un día, eu sempre me metía con ela, lle dicía, porque sempre lle gustaba cantar, cantaba incluso cando estaba facendo atletismo, cantaba nas duchas, cas rapazas, lle pedían, canta, Dolores. Pero un día eu sempre me metía con ela e lle dicía, tienes poquita voz e desagradable. Entonces un día collín, estaba sin peluca na casa, que estaba dando a quimio, e me acerquei por detrás, estaba na cociña, lle puxen as más así no ombro, e lle dixen, vas a ter que gravar un disco. E me dice, non me importaría. E dixe, bueno, pois adiante. E gracias a un compañeiro que está con nós en Amizades, Hollis, o estuvemos grabando e se presentou ese disco. E me anotou a recantos, sin decirme nada. E me montou un Cristo ben montado. Dice, tienes que ir a recantos a hacer unha prueba de voz. Digo, de voz de que? Para cantar. E dice, ya hablé con Galloso, xente que eres para chamar a Galloso a quedar por min. Pero ao final pagou a pena. Sí, ao final participei en recantos, sí. O que pasa é que tuve que deixar, porque me veo cáncer, e tuve que... Sí, ali lle veo o segundo cáncer. Pero xa cantaba na ducha, di, nos entrenamentos. De que cantaba? Sempre me gustou cantar, todo, calquer cousa. Pero que máis lle gustaba cantar? Boleros. Boleros. Os boleros. Sí. Claro, falamos de Luar, Correcantos, pero estivestes en concursos, estivestes na miña familia pola túa tamén. Tamén. Sí. Moitos programas. Fixemos teatros dous. Teatro tamén? Sí, casamos, bueno, non... Sí. Non sei, 48 horas pro sí. 48 horas pro sí. Nos casaron tamén en... A miña familia pola túa. Eu que sei, xa fixemos 5 ou 6 programas. Sí, señor. E cantades o un pro outro? No. No? Xa con cantar na tele xa é suficiente, non? Sí, bueno. No, eu cando... Eu lle cantei as miñas fillas, tendas en brazo, lle cantei a miña neta. A miña neta, cando era pequeniña, a poñía aquí arriba e iba pola calle cantando. E algunha persona quedaba extrañada, ella cantaba calquer cousa. Eu vou ver cando canta co Grupo Amizades. Con Grupo Amizades, 25 aniversario prontiño, non? Si, eu levo 33 anos en Amizades e cumplimos os 25 anos como Grupo Amizades. Bueno, esta tarde vai ser unha tarde de sorpresas, que os saibades, porque vos nos sorprendedes co voso amor e nos temos que corresponder de algún xeito. Así que prestade atención á pantalla, porque alguén que todos coñecemos perfectamente queremos dicir unha cousa. A ver... Queridos Gelo e Dolores, un bico moi grande do voso amigo Galloso, que lle gustaría estar aí, pero imposible. E ben o merecedes, pola amizade que nos temos. Dende aqueles tempos do atletismo, aínda non existía a televisión nas nosas vidas. Bueno, que quede claro que, aparte de amigos, eu quero mandarvos un saúdo de admiración. Porque as persoas como vos, que sufrides vicisitudes duras e vos as tivechedes moi duras na vosa vida, merecedes todo o noso recoñecemento.
fuchedes e seguides sendo todo un exemplo de fortaleza, de actitude, de alegría por vivir, que todos son valores eso, que significan vida. Grazas por ser os meus amigos e síntome moi orgulloso de pertencer a ese círculo de amizade. Bueno, un bico moi grande, querida Dolores e querido Gelo. ¡Qué bonito! Que ben fala Galloso, que maravilla, José Ramón. Tedes unha fermosa amizade, non? De pequeno. Sí, gracias a Dios, sí, con ele e cos seus hermanos Juan Bautista, que é médico. Era médico e agora creo que está xubilado. E agora que ninguén nos escoita, como era Galloso co martelo? Era bon. Sí. Era bon. Sí. Era bon. Era, quizás, ao mellor, a naturaleza non foi moi bondadosa con el porque lle faltaba un pouquiño de estatura, pero era moi bon. Giraba, cando se gira co martelo, hai unha técnica, non? El era boísimo. Pero, bueno, tamén tuvo unha cabeza moi ben posta, se dedicou a estudiar, foi un gran estudiante, pronto fixo daquela o que chamaban o preuniversitario, se marchou para Santiago, estudiou Dereito, seu irmán que é máis novo, se marchou a estudiar Medicina e fixeron carreira os dous. Sí, señor. Non hai nada que se lle dé mal a Galloso, que é un crack en todo. Gelo, Dolores, aguantadenos un poquinho aquí, vamos a facer unha pequena pausa, pero xa vos adianto que hai máis sorpresas, vale? Sí. Vale. Pois lle contado, de volta non quen andai.